Hola a todos, vamos a continuar co proceso inmunitario. Entonces, os primeiros minutos da clase, como facíamos tamén no colexio, pois o que vamos a facer é repasar un pouquiño o que explicamos onte. Entonces, onte rematamos a clase falando da reacción antíxeno-anticorpo. Lembrade que o antíxeno era a sustancia extraña que cando entraba no noso organismo era capaz de activar unha resposta inmunitaria. Entonces, ten que haber unhas células que recoñezan a ese antíxeno, se acoplen a él e intenten, pois, de alguna forma, eliminalo, neutralizalo ou desactivalo. Entonces, o que vai a suceder é que os linfocitos B son os que van a percibir con os receptores ese antíxeno, pero van a fabricar unhas moléculas específicas, unhas proteínas específicas, moi específicas, que son os anticorpos ou inmunoglobulinas, que repasamos onte que tiñen unha estructura especial. Están formados de aminoácidos porque son proteínas, pero teñen 4 cadeas, dúas máis longas, que son as que vedes aquí, a esquerda con forma de Y, e dúas máis cortas. E teñen unha parte de cadea de aminoácidos que é igual para todos os anticorpos, que se chama porción fixa, e nos extremos unha parte variable, que é por onde van a recoñecer o antíxeno. Entón, o antíxeno, esa molécula extraña, ten unha parte que se chama determinante antigénico, e por aí va a unirse o anticorpo. E o anticorpo ten unha parte, que decíamos antes, diferente en cada anticorpo, que é o que o fai que se produzca ese acoplamento moi específico. Unha vez que están xuntos, bueno, pois pode ser que o anticorpo sexa capaz de desfacerse do antíxeno. Entón, ten aí varias formas que comentábamos onte. A reacción de precipitación, que o que consiste é procurar que ese antíxeno se deposite no plasma e deixe de moverse, non vaya a un tecido e non poda facer ningunha infección. E no caso da reacción de aglutinación, que rematábamos cunha cuestión, penso que decía cal é a diferencia, e decíamos que era moi similar, solo que na aglutinación o antíxeno que se está identificando solen ser máis grandes, solen ser bacterias, células, e non moléculas. E no caso da reacción de neutralización, pois é un pouco eso, neutralizar, inactivar, facer que o antíxeno perda a súa capacidade infecciosa. Ou tamén opsonizalo, que o que fan é, unha vez que está unido antíxeno, pois dice, eu non te podo matar solo, pero bueno, non te vou a soltar, estás aquí localizado, entonces esa localización está favorecendo a fagocitose, que veñan despois pois outras estructuras a producir a fagocitose. Isto foi o último que vimos onte. Entonces vamos a comezar co que tiñamos planificado para ver hoxe, que sería unha pregunta moi fácil e moi importante, que é como é iso da resposta primaria e a resposta secundaria. Que significa que os linfocitos teñan memoria. Entonces, aí no vosso libro tendes na página 422 á esquerda, eu estou pondo aquí. Fixadevos nesta gráfica. Entonces, nesta gráfica aparecen aquí, ao principio, como unha inyección, o vedes? E despois, ao pasado 14, aparece segunda dose de antíxeno, non? E outra inyección. Bueno, que significa isto? Que é isto da resposta inmunitaria? Bueno, pois mirade, o sistema inmunitario o que fai é recoñecer o antíxeno, a sustancia extraña, e unha vez que o recoñece, tarda un tempo en que os receptores o identifiquen, vaise producindo a resposta específica dos linfocitos B, que é a fabricación de anticorpos. Pero claro, nun primeiro contacto co patóxeno, eso sería a resposta inmune primaria. A primeira vez que o noso organismo está en contacto co antíxeno, esa produción de anticorpos é máis lenta, tarda máis, e prodúcense en menos cantidade. E bueno, é o que pasa no que vedes aquí ao principio da gráfica. Vedes que aquí no eixe vertical está a produción de anticorpos e vemos que non é moi grande. Fixadevos se o comparades co outro pico da gráfica, ca outra fase estacionaria. É moito máis que o doble. Cal é a diferencia? No primeiro momento, como é o primeiro contacto que ten co antíxeno, a produción de anticorpos é menor, producen menos anticorpos. E despois, bueno, pois isto que suele pasar pois cando estamos enfermos, cando nos enfermamos,
a primeira vez tardamos e podemos estar varios días tendo síntomas hasta que producimos anticorpos e vencemos a enfermidade e acabase esa curva. Ou cando nos poñen unha vacina, sería o primeiro contacto co antíxeno. Pero que pasa? Que despois a segunda dose de antíxeno, pois, por exemplo, cando erades pequenos, que a mellor decides fulanito ten a varicela, ay, bueno, no importa, yo lo puedo ir a ver, que yo ya tuve esa enfermedad. Tú lo vas a ver y eso no quiere decir que tú no te vuelvas a infectar, te vuelves a infectar. Lo que pasa es que como ya has pasado esta respuesta primaria, se va a producir la segunda mitad de la fase de la gráfica. Entonces, como tú ya conoces a ese antígeno, en el segundo contacto la producción de anticuerpos se va a disparar. Que o que temos aquí na segunda mitad da gráfica, que sería a resposta inmune secundaria. Entonces, isto é moi fácil de entender. Simplemente o que temos que facer é fixarnos na gráfica e analizala. Entonces, repito, acabas de incorporar Iker Mazón, bienvenido, e os demais vamos a mirar si estades todos atentos. Estamos atentos ou non? Sí. Hola. Hola. Perdona, profe, no me enteré. No te preocupes. Vamos a repetir, que nos viene a todos bien. La primera pregunta. Primero empezamos la clase repasando lo de ayer, repasando las reacciones antígeno-anticuerpo, y entonces, bueno, lo que dije al principio de la clase es que no estoy mandando ejercicios para controlar vuestro trabajo, porque lo que quiero es que estudiéis. Entonces, por favor, haceros un planning y tenéis que estudiar los microorganismos y lo que llevamos de inmunidad. Entonces, de los microorganismos, que tenemos 2 lecciones y las tenemos explicadas, tengo esquemas hechos, y vosotros también, de las aplicaciones de los microorganismos, tenemos una presentación grabada y yo os lo iba explicando, hice estudiando por ahí, ¿vale? Eso fue lo que empecé diciendo cuando empecé la clase. Y ahora vamos a repetir que es toda resposta inmune. Si tienes alguna duda, pues lo decides. Es muy importante, ¿eh? Estaba explicando esta pregunta por o gráfico e ao mesmo tempo que é importante, é moi fácil, porque se trata de ver como funciona o noso sistema inmunitario. O noso sistema inmunitario, pois decimos que ten memoria. Que significa eso de que os linfocitos teñen memoria, ou que se lembran, que se acordan das cousas? Pois significa que a primeira vez que estamos en contacto cun antíxeno, se vai a desencadenar unha resposta inmune primaria, é dicir, máis lenta. O noso organismo tarda en reconocer as sustancias extrañas e a produción de anticorpos é máis lenta e prodúcense en menor cantidade. Correspóndese co que tedes aquí na gráfica, que sería esta parte de aquí. Aquí aparece unha inyección que implica o primer contacto co antíxeno. Entón, que vai a pasar? Pois que a produción de anticorpos non é moi alta, mentras tanto te vas enfermando, vas tendo unha sintomatoloxía. Cando desencadeas a produción de anticorpos xa maior, empezas a vencer a enfermidade. Vale, pero se hai unha segunda dose, un segundo contacto co antíxeno. Entón, aquí, pois moito mellor, fixadevos. Enseguida, en menos días, producimos anticorpos. E a produción de anticorpos é moitísimo máis alta. E, polo tanto, podemos vencer a enfermidade. Está? Resposta primaria e secundaria. Dudas? No. ¿Este silencio qué significa? Que es fácil. Todo bien. Que todo bien, vale. Vamos entonces a definir outras 3 cousas para rematar o tema. Teoría da selección clonal. Bueno, estos son conceptos. Entonces aquí de que se trata é de que vos sone. Mira, a palabra clonar ou clonal, sabedes que é copiar, non? Todo o que ten clonación. De feito, no tema de enxeñería xenética, vimos un concepto que era a técnica PCR. O sona, polo menos o nome? Técnica PCR está explicado no tema de enxeñería xenética e iso va de clonar ADN en laboratorio. Vos vou a por, dende que rematemos a inmunidade, algún vídeo cortito que me mandaron sobre a clonación do ADN. E despois facedevos unhas cuestións en inglés, pero é moi cortito, é moi interesante. Mandoumo Patricia, sabedes, non? Que nos conectamos con ela
que profe de física en Bruselas, é moi interesante. Bueno, total, que clonar é copiar. Entonces, a teoría da selección clonal pois ten que ver ca formación de linfocitos B. Entonces, o que ven a explicar é que no noso organismo temos receptores que cando detectan a presencia de un antíxeno, de unha sustancia extraña, pois o que se vai a estimular é a clonación, que vos lo pon por aí, non sei por onde, de células de memoria de linfocitos, e tamén a clonación de outras células plasmáticas, que podían ser as células de memoria, os linfocitos B, e as outras células plasmáticas, os linfocitos T. Entón, como resumimos isto de teoría da selección clonal? De que cando entra un antíxeno, gracias á presencia de receptores que temos no plasma, pois pódense copiar, pódense clonar células plasmáticas e células de memoria, é dicir, pódense clonar linfocitos. Entón, nós, dependendo da presencia de antíxeno que teñamos, podemos incrementar a produción de linfocitos e podemos incrementar a produción de glóbulos blancos. De feito, en algunha ocasión, pois, cando alguén lle fa unha analítica e ten os glóbulos blancos, que os linfocitos son glóbulos blancos, en grandes cantidades, pois pode ser un indicativo de que teña algunha infección ou de que teña algún problema, porque estes se multiplican ante a presencia de un antíxeno. Vale? Outro concepto, pois tendes aí que arriba, na página 423, o sistema complemento. Bueno, vos lo resumo cas miñas palabras. É un conxunto de proteínas plasmáticas, vale? Solen ser aproximadamente como unha veintena, 18 ou 20 proteínas que hai no plasma. Estas proteínas van a actuar como se fora o efecto dominó. A ver, isto vos lo conto para que o entendades. Cando o anticorpo identifica o antíxeno, ese acoplamiento antíxeno-anticorpo activa a proteína, a primeira proteína, esa activa a segunda, esa activa a terceira, a cuarta, así, hasta que se activan as 20. Entón, é un sistema de proteínas que o que fai é reforzar a defensa do noso organismo. Quen activa este sistema complemento? O activa o acoplamento, a reacción antíxeno-anticorpo. Vale? Se non existen anticorpos que recoñecen o antíxeno, o sistema complemento non se activa. Entón, cando o anticorpo por sí mesmo non é capaz de neutralizar, ni de aglutinar, nin de opsonizar, o que fai é activar o sistema complemento. Vale? Unhas proteínas que hai no plasma que van a axudar na defensa. A ver, máis ou menos? Sí. Seguro? Entón, é un conxunto de proteínas plasmáticas que actúan reforzando o sistema inmunitario e que se activan ante a presencia do complexo antíxeno-anticorpo. E, por último, última definición, que, bueno, nos queda unha atrás, que os la voy a contar ahora, pero bueno, aquí nesta página, que é interferón. Non sei se vos soa a palabra interferón, pois, por exemplo, cando alguén está con tratamento contra a esclerose múltiple. Sabedes que a esclerose múltiple é unha enfermedade autoinmune que afecta porque o noso sistema, falaremos no tema seguinte, das enfermedades da inmunidade. Digamos que o noso sistema inmunitario se confunde e empeza a destruir a mielina. Entón, as persoas que teñen esclerosis múltiple pois teñen problemas de mobilidade, é unha enfermedade complicada. E moitas veces están sometidos a tratamento con interferón. Entón, que é o interferón? Pois mirade, o interferón é unha proteína. Estas proteínas que forman o interferón se sintetizan ante a presencia de un virus. Son altamente específicas. É dicir, que o interferón que é producido por a especie humana non me sirve para outra especie. Entón, isto tamén é un pouco máis complexo. Ao ser específicas, pois non podemos tanto recurrir a investigación con animais para obter interferón, pero sí podemos recurrir a enxeñería xenética. Pero en cualquier caso, o interferón é unha proteína que se fabrica en pequenas cantidades cando recoñecemos a infección de un virus. Entonces, é moi específica
é moi bo, o interferón pode conseguir vencer o virus, pero ten o inconveniente de que se fabrica en pequenas cantidades. Entonces, por eso, pois, que sepades eso, que son proteínas que actúan en contra dos virus, pero que solo as vamos a fabricar cando o virus está dentro do noso corpo. Bueno, pois esta é a última páxina da teoría. Despois o que temos son exercicios que tamén faremos, pero primeiro quero que estudiedes a lección, senón non arreglamos nada. Pero quedounos aquí atrás un concepto que vos vou a comentar, que é os anticorpos monoclonais. Mirade, vos dixen que era moi importante que estudiades o concepto de anticorpo e a estrutura dun anticorpo, a estrutura terciaria, pero cando viñan aquí os tipos de inmunoglobulinas, os dixen, bueno, non é necesario que profundicemos nesto, porque realmente no programa de bioloxía non especifica que teñades que saber os tipos de inmunoglobulinas, pero sí saber o que é unha inmunoglobulina, eso sí, o que é un anticorpo e a súa estrutura, eso é importantísimo. Entón, aquí solo vos podedes miralas por curiosidade, pero realmente o que di, pois, por exemplo, que as inmunoglobulinas M son as primeiras en fabricarse ante unha infección, que as inmunoglobulinas G son as que predominan na resposta secundaria, e, bueno, pouco máis. Pero fálanos dun concepto que son os anticorpos monoclonais. Entón, como isto ten que ver con aplicacións de enxeñería xenética, pois debemos de saber o que son os anticorpos monoclonais. Mirade, tendes aquí un debuxo con un rato que o está explicando o que son. Mirade, o que se trata é de, primeiro, o que fan para obter este tipo de anticorpos é fusionar dous tipos de células. Por un lado, células que son linfocitos B, que se obtuveron na médula ósea vermella, decíamos onte que nos órganos linfoides, citábamos cales eran, pois dentro dos osos longos, na médula ósea vermella, se están regenerando glóbulos, non? Bueno, pois se obtén un clon de linfocitos B na médula ósea vermella, un conxunto de linfocitos B todos iguais, e se van a unir a células tumorales, a células canceríxenas. Entón, por que fan isto? Porque os linfocitos B teñen a posibilidade de fabricar anticorpos e as células tumorales, que son malas, non? Pero teñen unha propiedade, e a propiedade que teñen é que se dividen a lo loco. As células canceríxenas teñen unha elevada capacidade de división. Entón, fusionan unhos linfocitos B cunha célula tumoral e obteñen aí unha célula especial que lle van a chamar hibridoma, que aparece no debuxo, pero que tamén o tedes arriba en negrita. Hibridoma na lección. Sería o híbrido, a mezcla entre células tumorais e linfocitos B. Entón, por que fan eso? Bueno, pois porque despois pénsase que esas células, ese híbrido, vai a fabricar anticorpos que van a recoñecer células canceríxenas. Entón, os anticorpos fabricados por un hibridoma serían os anticorpos monoclonais. Entón, aqueles anticorpos que vanse a fabricar por unha célula especial, unha célula que se obtuvo por enxeñería xenética ou fusionar unha célula tumoral e un linfocito B. Que tal? Bien. Regular. Más complicado esto. Es complicado, pero hay que saber. Entonces, lo vuelvo a explicar. Un anticorpo monoclonal é unha cousa. Un anticorpo é unha proteína. Vale? Vale, entonces nosotros todos sabedes que fabricamos anticorpos cando entra un antíxeno. Cando entra un antíxeno, os linfocitos B fabrican anticorpos. Hasta aí ben. Ahora, me poñen de apellido anticorpo monoclonal. Que é isto? Entonces, simplemente que existades, que sepades que existen. Os anticorpos monoclonais son tamén proteínas, pero que se van a formar a través dunha técnica especial. O que van a facer é, os linfocitos B os van a unir con células tumorais, por suposto, enxeñería xenética. Unha vez que os xuntan, obteñen unha célula híbrida, que se chama hibridoma. Esta célula ten a capacidade de dividirse, porque provén dunha célula tumoral, e ademais ten a capacidade
de sintetizar anticorpos. Entonces, pénsanse que estas hibridomas, cando empezan a fabricar anticorpos, é cando recoñecen células extrañas, células tumorales, fabrican anticorpos monoclonales que se pensan que poden combatir as células do cáncer. Entonces sería unha aplicación de ingeniería xenética que nos permitiría conseguir anticorpos que poideran vencer as células cancerígenas. Eses serían os anticorpos monoclonais. E como se obtiveron? Obtivéronse ao fusionar linfocitos B con células tumorales. Que tal? Mellor? Sí. Sí. Bueno. Entonces, debaixo da foto, pon. Os anticorpos monoclonais teñen aplicacións importantes no diagnóstico precoz do cancro. Entonces, que polo menos que vos sone que os anticorpos monoclonais non é unha cousa habitual que teñamos no noso corpo, pero sí hemos conseguido formar estes anticorpos monoclonais e nos sirve para técnicas de detección precoz do cancro, non? Si eso, vale? Entonces, isto é o que tiñamos que explicar do tema da Zanone. Vamos a botar un vistazo rápido para posibles dúbidas que teñades antes de porvos a estudiar. Empezábamos, dedicolle uns minutos os que teñamos. O proceso inmunitario. Entonces, primeiro, o primeiro que tiñades que saber era a inmunidade, non? Entonces, a inmunidade son os mecanismos de defensa, non? Que temos no noso organismo. Algúna vez, recordo en algún examen, que preguntaban, indica algúns adxetivos cos que podías definir a inmunidade. Entonces, que adxetivos podían ser? Pois que pode ser natural, que pode ser adquirida, que é específica, pois por exemplo, non? Cousas que fixademos que na bioloxía, en definitiva, os exámenes selectivos, se os facemos moitas veces, se os repetimos, non son complicados, pero ten a dificultade, que xa lo tengo dicho sempre, de que os suena todo. E el que os suene todo non quere decir que lo sepáis. Entonces, hai que ponerse a estudiar sin... A ver, yo no os quiero agobiar, pero sé que lleváis un mes sin estudiar biología. Entonces, aunque ahora os empecéis a organizar, hace falta el tiempo. Entonces, por favor, dedicadle pues media hora a estudiarme el tema de los microorganismos. Media hora concentrado da resultado. ¿Vale? Y otra media hora otro día, pues otro día. Pero dedicadle por lo menos los días que tenemos clase, aparte de atender las explicaciones, después solos, media hora de estudio concentrados, porque si no se olvida todo. Entonces, bueno, aquí na inmunidade. Primeiro empezábamos dicindo que era inmunidade innata e adquirida. Isto é moi fácil. A innata que naces con ela e a adquirida é a que estamos explicando cando te vas pondo en contacto cos antíxenos. Entonces, o primeiro, vamos a diferenciar os mecanismos de defensa xerais inespecíficos dos específicos. Os xerais me valen para todos os antíxenos. É dicir, o que queremos é que non entren. Como facemos? Barreiras primarias, a pel íntegra, as inferidas, as mucosas, as secrecións, os estornudos, a tose, todo eso eran as primarias. As secundarias, esta era a reacción inflamatoria. Cuidado aquí. Cando un tecido lesionado está sendo invadido por un antíxeno, esas células do tecido lesionado empezan a avisar, empezan a fabricar unhas sustancias, como se chaman, pois histamina, serotonina, que son detectadas polos vasos sanguíneos. Entón, que fan? Pois aumenta a permeabilidade e sale sangue a ese tecido, plasma sanguíneo, máis que sangue, plasma sanguíneo que leva tamén glóbulos blancos. Eso fai que esa zona lesionada hinche, se inflame, se poña vermella, che doa, e cheguen ali os glóbulos blancos que van a fagocitar, que son os monocitos e os neutrófilos. E van a fagocitar e formase o pus. Todo isto que acabo de contar chamase quimiotase en galego, quimiotaxis en castellano. E ya está. Penso que é inflamación, que despois o pus
se vai a reabsorber. Tamén pode aparecer a palabra diapédese, que outro día non vos la dixen. Diapédese é o fenómeno, en castellano diapédesis, que é cando o vaso sanguíneo aumenta a permeabilidade e sale. Entón, ahora se me dice que me estou quedando sen tempo. Vou acabar de repasar o que poda. Entón, despois, na seguinte folla, tiñamos conceptos básicos que preguntan moito, que isto é moi fácil, que como é a inmunidade natural e a inmunidade artificial. A inmunidade natural pode ser activa e pasiva. Pasiva é a inmunidade natural pasiva que transmiten as nais durante o embarazo a través da placenta. E activa natural é cando tú te enfermas e tú aprendes a superar esa enfermidade. A artificial pode ser activa, que son as vacinas, é un método preventivo. É activo porque tú tens que fabricar os anticorpos. E na pasiva é un método curativo e artificial pasiva os sueros. O que fan é curarte directamente, se poñen os anticorpos. E despois a clase de onte. Recoñecer os órganos linfoides, cales son os primarios, pois a médula ósea vermella e o timo, cales son os secundarios, o bazo, tecido linfoide difuso e os ganglios linfáticos. E fixadevos ben que se forma en cada un. Nos primarios no timo, pois os linfocitos T maduran ali, e a médula ósea vermella é un pouco a nai de todas as células sanguíneas, e ali poden madurar tamén os linfocitos B. No bazo podemos ter os T e os B, e tamén se encarga de filtrar o sangre, de destruir células sanguíneas que non precisamos. E citades o resto dos tecidos. Despois, tiñamos que había que saber o que eran os linfocitos B e T, que os B son os que causan a inmunidade humoral, porque fabrican anticorpos, isto sabemos moi ben. Os linfocitos T son os responsables da inmunidade celular, recoñecen células extrañas e podían ser de tres tipos: auxiliares, supresores e citotóxicos. Vos dixen que os auxiliares iban en axuda dos linfocitos B, os supresores anulaban a función dos linfocitos B e os citotóxicos eran os que directamente iban a destruir a célula extraña. E despois, pois, a estrutura do anticorpo, por favor, estudade ben, porque caeu en algún examen de selectivo o debuxo dun anticorpo, como vedes aquí, onde tiñades que recoñecer as cadeas máis longas e as máis cortas. E nos extremos, que é onde están as partes variables, que son as que iban unirse ao antíxeno. O antíxeno son as moléculas extrañas que sempre suelen ter algunha proteína. Entonces, poden ser glucoproteínas, lipoproteínas, o que sea, que leve proteína, ou tamén células, como son as bacterias, os fungos, os protozoos, ou tamén microorganismos como os virus, que tamén levan proteínas. E un apteno era un antíxeno que ten un pequeno tamaño, non? Moléculas pequenas que poden ter capacidade infecciosa. No antíxeno estaba o determinante antixénico. E despois o que explicamos hoxe, os explicamos que os anticorpos monoclonais pois se podían obter e se utilizaban en medicina para detectar de forma precoz o cancro e que se obtiñan a través de unhas células que eran híbridas dunha célula tumoral e dun linfocito B, que son os hibridomas que tendes aquí no debuxo. Despois, seguimos repasando as reaccións de anular os antíxenos, xa repasei hoxe o principio da clase, que era cando o anticorpo e o antíxeno se unían e se podía precipitar, aglutinar, neutralizar ou opsonizar. E se isto non era suficiente, pois o que se facía era activar un sistema complemento de proteínas plasmáticas, o interferón, que era unha proteína que decíamos que a fabricábamos ante a presencia de un virus, que era moi específica, pero que tiñamos o inconveniente de que se producía en moi pequenas cantidades, pero que é unha proteína moi boa para vencer aos virus. E despois a teoría da selección clonal, como no noso corpo podemos copiar, clonar, fabricar linfocitos B, células plasmáticas, cando recoñecemos cos receptores os antíxenos. E despois hai aquí moi importante as dúas respostas. A resposta primaria, que é o primeiro contacto co antíxeno, a produción de anticorpos é máis lenta e en menos cantidade, que é a primeira parte da gráfica. E a resposta secundaria, que é cando decimos que os linfocitos teñen memoria, porque a produción de anticorpos é
moito máis rápida, en grande cantidade, podemos vencer así. Entonces, rematei o tema, o repasamos por encima. Ahora nestes minutos, algunha cuestión que teñades que facer? No. Bueno, pues mirade, ide estudiando, vale? Entonces seguimos a semana que ven cas clases, remato o tema 20. Esa, cuando acabe de explicar, vos vou empezar a mandar exámenes, pero me gustaría que da terceira, que forades estudiando o voso ritmo, microorganismos e inmunidade, vale? Bueno, pois se non tendes preguntas, xa non vos mareo máis. Moitas gracias, que pasedes un bo fin de semana. Igualmente. Quero que vos animedes, vale? Que non pensedes, saberedes como vos vai a salir ben o curso e a selectividade, pero sempre que vos esforcedes, senón é imposible, se non estudiades é imposible. Bueno, besitos, e cualquier cosa que necesitéis, os ponéis en contacto conmigo, vale? Vale. Chao. Vale. Chao, profe.